Ola, fai algún tempo que eu me decatei da problemática que algúns ten co conto de ir hacia a morte, de envelhecer. Claro, iso é un problema, porque desde o momento que nacemos sabemos que camiñamos hacia a morte. Uns viven 2 minutos, outros viven 30 anos, outros viven 50 e outros viven 100. Pero a marcha é inevitable. Hacia a morte imos todos. É evidentemente que o noso físico vai se degradando a medida que imos cara a morte, porque a morte busca eso, a degradación, para que o corpo desfalleza nun momento dado. Isto veu-me a memoria un conto que me contaron a min fai un tempo dunha muller que se levantou pola mañán e viu que só tiña 3 pelos. E dixo ela: ai que ben, vou facer unha trenza. Po outro día, levantouse pola mañán e constatou que só tiña 2 pelos. E dixo ela: que ben, vou facer unha raia ao medio. Po outro día, evidentemente, atopouse que só tiña un pelo. E dixo ela: ai, mira, vou facer un rabo de faco. E po outro día atopouse que xa non tiña pelo ningún. E dixo ela: que ben, a partir de agora non me vou ter que peinar nunca máis. Isto mostra que hai dúas formas de afrontar a vellez. Unha é a forma pesimista, a forma en que nos estamos sempre queixando, que non falamos máis que das enfermedades, que abundamos axudando precisamente á decadencia a consumirnos. E revoltámonos contra isso, sabendo que non podemos facer nada. Podemos botar algunha crema para evitar algunha arruga, pero finalmente non imos poder evitar o inevitable. Sin embargo, aqueles ou aquelas que, como a muller dos pelos, tomamos o lado positivo da vida, vivimos con, digamos, un certo otimismo, pois que evitamos? Evitamos que nos corroia o medo á morte. Evitamos que esa decadencia día a día nos vaya roendo o corazón. Iso permite-nos tamén ser máis generosos cos outros, permite-nos de ver o mundo de outra maneira. E evitamos de tamén, por outro lado, estar dando na tabarra a xente por culpa da nosa vellez. Ai que me dói ali, ai que fun ao médico, ai que isto, ai que o outro. Así que non esquezamos de ser amables, de ser otimistas e, sobre todo, ventilar a mioleira.